Bueno, a mezquita presenta características comúns ao bloque oriental, pois, como che dicía antes, o mesmo que din na Gudiña, pois din muto, nos tempos verbais, en vez de dicir teñen, din tein, e despois nos plurais, por exemplo, que falábamos antes das palabras rematadas en N, pois eles teñen pois pantalón, pantalóis, can, cais, non? Cal é a característica fundamental que define, un trazo fundamental que define a fala da mezquita, que ademais só se dá na área de Tomiño e na mezquita, que é que son teístas, non distinguen entre o te e o che, non? Entón, en vez de dicir douche unha mazá, din doute unha mazá, non? Hai moito matrimonio mixto, de portugués con galego, galega ou ao revés, non? Entón, pois, a fala presenta ás veces características, sobre todo fonéticas, moi semellantes ao portugués, non? A nasalidade de certas palabras, por exemplo, pronuncian abaixo, en vez de abaixo, abaixo. Realmente a fronteira administrativa non coincide coa fronteira lingüística, porque a toponimia, por exemplo, do lado portugués é exactamente a mesma que a do lado galego. Eu recollín toponimia tamén na zona de Portugal e atopamos os mesmos topónimos que na parte galega. Pepe Cruz recollera tamén a toponimia de Ermixende, de Lubián e de toda esta zona. É exactamente igual que a nosa. Non nos extraña que falen galego, non nos pode extrañar que falen galego, porque todo, é dicir, os topónimos xa delatan que ali sempre se falou galego, porque os topónimos teñen as terminacións galegas, teñen todo en galego, non? Incluso unha palabra curiosa que forma parte de moitos topónimos como o xenérico, que é faceira. As faceiras eran conxuntos de leira, o que noutras zonas de Galicia son tenzas ou agras, non? As faceiras ali son conxuntos de leiras que estaban sementadas normalmente todas do mesmo produto e eradas todas a mesma folla, non? Ben, é unha palabra ainda que está no léxico común e que forma parte de moitos topónimos, pois só se recolle nesta zona de Galicia, nos concellos dos Riós, da Gudiña, de Mezquita, e tamén en Ermixende, en Lubián, tamén aparece esa palabra e aparece o topónimo, a faceira da fonte, a faceira do río, a faceira de tal. Esa continuidade fixo que Mezquita e as áreas zamoranas que lindan con Galicia teñan a mesma fala. Inda hai pouco lín unha nova no xornal que unha aldea de Zamora que se chama Porto queren pertencer a Galicia, porque se sinten galegos, porque falan galego, porque se sinten galegos de carácter que é distinto dos zamoranos, e porque as fronteiras administrativas, o que falábamos antes, nada teñen que ver cas fronteiras lingüísticas, nin cas fronteiras identitarias, nin cas fronteiras culturais, non?